No, simplemente quisiéramos hacer una pequeña reflexión en de que todo el mundo tiene una terminal de teléfono móvil y tiene que tener una compañía telefónica, y la pregunta es por qué debemos cuestionarnos si debemos utilizar dinero público para que en ciertas zonas muy concretas de Ourense la gente tenga un servicio wifi, cuando realmente hoy en día casi todo el mundo lo puede acceder a través de su servicio con la compañía. Entonces, hacer un gasto extra, me parece que hoy en día, con cómo avanza toda la tecnología y cómo las coberturas que hacen de forma individual, el utilizar dinero público para esto nos parece que empieza a estar un poquito, creemos que se debía cuestionar, nada más. Moitas gracias, don Gonzalo. Por parte do BNG, dona Ximena. Sí, bo día. Decía a responsável do Partido Popular que vimos aquí a falar do modelo de negocio de Go. Pois, bueno, eu non o teño tan claro, pero sí que podemos aproveitar esta oportunidade que nos dá o Partido Popular de traer aquí pois un pouco o modelo de xestión deste sistema no que vostedes, por outro lado, tan cómodas se atopan tamén. Nós non creemos que WOW sexa un modelo financeiro tan peculiar, senón que reproduce o que son as prácticas habituais das empresas e do que finalmente acaba, como acaba, en este caso, saindo a luz que durante máis de 10 anos pois esta empresa estivo falteando as súas contas, defraudando a Facenda, enganando a todas as administracións públicas, recibindo axudas públicas por unha labor que realmente pois seguramente non fixo no seu conxunto. E isto pasa pola fascinación que temos, ou que teñen vostedes, en este caso, co funcionamento do sistema capitalista. Este ou así. Eu trouxen titulares de periódicos porque me parece que é bastante significativo do mundo en que vivimos a respecto destas empresas. Creen vostedes que é moi diferente o que puido chegarnos a pasar coa axuda no fogar? E non vin aquí tantas alaracas para que rescindíramos o contrato dunha empresa que non estaba cumplindo co servizo, que non estaba cumplindo coas súas traballadoras. Sin embargo, só estábamos nós aquí, as 3 concelleiras do BNG, en exclusiva pedindo, por favor, que se rescindira ese contrato e que se remunicipalizara esa empresa. Ás actas dos plenos me remito e ás votacións dos plenos. E iso é así, cústelles ou non. Resulta que en febreiro deste ano os titulares dos xornais eran el cuento de hadas de Gowex, o milagro económico da empresa de xestión maravillosa. Falamos do ano 2014, non estamos falando de 2 anos. O maravilloso que era que unha empresa tecnolóxica deste calibre conseguira revalorizarse dende a súa saída en bolsa no 2010 máis do 500%. E todos os xornais, desde todos os lados, os que son máis afíns a unhas, os que son máis afíns a outras, celebraban de maneira moi entusiasta a xestión que facía esta empresa tecnolóxica e as súas virtudes a respecto do sistema financeiro. A maravilla de que Wowex conseguira todas estas cuestións desde aquí, porque aparte é súa, porque é do Estado español, entón esta cousa molona de ter unha empresa estupenda que o represente por o mundo adiante. Pois resulta que era unha farsa. Resulta que Gowex era unha mentira. E que agora nos estamos dando conta que estivo 10 anos defraudando coas súas contas, pero non se deron conta os mecanismos que teñen os sistemas e as administracións para detectar que esta empresa estaba en esta situación económica. Tivo que ser prácticamente a propia empresa a que despois dun informe dixera, pois sí, estábamos defraudando, estuvemos durante 10 anos. Non, é que é así, é que están aquí, teño aquí os titulares. É dicir, ninguén sabía, ninguén se enterou 10 anos despois. Agora sabemos que Facenda, e está aquí tamén, que Facenda non revisou as contas de Gowex durante os últimos 10 anos. Resulta que temos unha Facenda pública que non inspecciona nos últimos 10 anos a estas empresas. Por tanto, tamén haberá responsabilidade non só destas prácticas fraudulentas e mafiosas das empresas, sino nas administracións públicas, no sistema, no tinglado que vostedes teñen montado, que non nos permite poñer cortalumes para impedir que estas empresas se enriquezcan e abusen dos recursos públicos. E esos son os problemas que temos agora con esta empresa concretamente. Probablemente o meu titular favorito, aparte da insolvencia, é o que di que o xefe de Gowex ocultou o seu diñeiro co testaferro legal de Urdangarín e da Gürtel. Parece ser que todos os... Moitas gracias, dona Ximena. Sí, señor Barquero. Un momentillo. Ahora. Bien, doña Beatriz.
usted lo acaba de decir, nuestro ámbito es nuestro ámbito. Ustedes pidieron información sobre esta empresa en la Junta de Área de Facenda. Preguntaban si estaban al corriente de sus obligaciones con esta administración y nosotros les respondimos que sí, que estaban al corriente de sus obligaciones. Por lo tanto, si estaban al corriente, no había motivo para rescindir este contrato. No había ningún motivo, ¿de acuerdo? Porque están cumpliendo. El día que dejen de cumplir, tomaremos medidas. ¿Vale? Bien. Sobre su inquietud por tener en cuenta la situación de los administradores, le puedo recordar algo que es de dominio público, que un afamado administrador de un afamado hotel de esta ciudad tiene deudas con la justicia. Parece ser que en su día quiso matar a un vicepresidente de la Xunta o algo por el estilo. Y sin embargo, ustedes no han pedido que esa concesión administrativa se rescate, porque en un caso no y en un caso sí. Explíquemelo. A lo mejor es que ustedes son colateralmente parte afectada. Doña Beatriz, por favor. Nada más. Doña Beatriz, eu creo que tuvo tempo suficiente para explicarse. Vamos a ver. Eu creo que todos coñecemos o que pasou con Google. Eu creo que de vez en cando no mercado de capitales produces un bombazo deste tipo. Pero bueno, os mercados de capitales son así. Hai exemplos en sentido contrario. A todos nos gusta ver os Google, os Facebook, Twitter e todos esos que son enormes éxitos. E a veces suceden casos increíbles ou difíciles de entender, como Pescanova, a operadora de Movistar no seu día e Telefónica, que non me acordo o seu nombre, e agora Google. Ben, eu lle podo asegurar que nós estamos estudiando alternativas para sustituir esta empresa cando deixe de prestar o servicio. Para hasta agora non podemos facelo simplemente porque o contrato está en vigor, se adjudicou en réxime de libre concurrencia. Este ano está pagado, polo tanto non hai insolvencia ou non hai problemas durante o ano 2014 porque pagou o canon correspondiente, estáse prestando o servicio. No momento que se deixa de prestar o servicio pola situación na que está na empresa é cando habería que resolver, ou no momento que non se pague o canon é cando habería que resolvelo. Pois nós estamos analizando as alternativas para que outra empresa poda pasar a prestar o servicio, nada máis. Non podemos facer outra cousa. Non hai motivos para resolver mentras se este prestando o servicio e mentras estén o día no pago do canon correspondiente. De acordo cos informes ou de información que temos dos servicios económicos, a parte correspondiente ao ano 2014 está satisfeita. Ben, vamos proceder, polo tanto, a votar esta moción. Votos a favor da moción. Son 11 votos a favor, votos en contra. Serían 11 votos en contra, abstencións serían 5 abstencións. Como resultado foi de empate, temos que volver a votar para romper ese. A ver, espera. Votos a favor da moción serían 11 votos a favor, votos en contra serían 11 votos en contra e 5 abstencións. Por lo tanto, queda rechazada a moción. O seguinte punto do orden do día é a moción do Grupo Municipal do Partido Socialista sobre o parking con entrada pola Rúa de Paseo e saída por Concordia. Sí. Os aparcamentos Ourense non fai falta. Os aparcamentos Ourense, que todos coñecemos, tal como se expón detidamente na moción presentada a este pleno, lembremos aquel pleno do Concello onde se indicaba por parte dos grupos municipais, por parte de algún, a orde que se disa orde de precinto do parking, despois de que no prazo de 2 semanas o Goberno municipal informase o resto dos grupos, etcétera, etcétera, etcétera. Nesta moción expónse unha das situacións que temos nun establecemento destas características. Como todos coñecemos, xa, porque explicouse xa polo miúdo, Aparcamentos Ourense tivo licencia de obra en 1981 con entrada pola Rúa Paseo e saída pola Rúa Santo Domingo. Ten licencia de ocupación concedida pola Comisión de Goberno
no ano 1983. Polo tanto, licencia de ocupación concedida en 1983 pola Comisión de Goberno daqueles intres, con todos os informes técnicos e xurídicos municipais ao respecto, e especialmente cos servicios de incendios que informaron favorablemente o aparcamento de máis de 230 prazas de aparcamento Ourense. Iniciouse a tramitación en 1984 da licencia de actividade. Aquela licencia de obra e de apertura de obra e ocupación foi concedida coa orden de mudar no seu intre, cando sin data concreta, a saída por Santo Domingo e se mudase a rúa Capitán Eloi. Ben, logo, concedeuse licencia de ocupación en 1991 a o que coñecemos co Galería Sol, con un inmoble de 5 plantas a rúa Santo Domingo e de 7 plantas, non sei exactamente, a rúa Paseo, con entrada a través de aparcamentos Ourense e saída a través de aparcamentos Ourense. Ten licencia de ocupación concedida pola Comisión de Goberno de 1991. Logo, concedeuse en 1998 licencia de ocupación ao inmoble de Capitán Eloi, o que se concedía a saída por Capitán Eloi do aparcamento de Parque Ourense. Por último, no inmoble de Santo Domingo, os seus garaxes accedíase tamén por aparcamentos Ourense. Así mesmo, en 1998, a Comisión de Goberno autorizou o vado de saída por a Rúa Concordia. Esa é a situación que temos nesta instalación que ven de tramitarse dende o ano 1971. Con inspeccións por partes dos técnicos e xurídicos municipais no 83, no 91, no 98, no 2001, no 98, no 2001 tamén nas saídas de Concordia antes Capitán Eloi. Todo isto ata que esta concelleira indicou no ano 2013 de que non existía licencia de actividade e, polo tanto, que se pechase a actuación. Polo tanto, e tal como se expón na moción, todas estas licencias de ocupación, licencias de obra e despois concedidas licencias de ocupación son con a constante supervisión dos técnicos e xurídicos municipais e coñecemento dos membros da Comisión de Goberno alo menos do 98-2001 e sobre o que en ningún momento ninguén informou e ordenou pechar a tramitación iniciada no 81. Non se entende como o Concello non resolveu en tempo e forma un expediente durante 30 anos, non podendo de ningún xeito xustificarse en descoñecemento, dado que constan informes e resolucións da Comisión de Goberno e non se entende que razón puido haber para que múltiples informes, todos eles favorables, poderan concluir na demora dunha resolución de un expediente iniciado no 81 con licencia de ocupación no 83 e iniciada a tramitación da licencia de actividade con todos os informes favorables e solamente restando pechar o expediente hai máis de 30 anos, ata que a Concelleira de Urbanismo o 7/13 ordea tramitar e resolver este expediente. A conclusión da moción, por a miña banda, e pecho agora con isto, o que se propón é que se condene calquera actuación e intento de coacción de calquera autoridade sobre os traballadores municipais, policías e funcionarios e que, de acordo cos informes técnicos dos servicios municipais, se pechen, se resolva o expediente e, polo tanto, de acordo co indicado por tales servicios técnicos municipais, se resolva conceder ou denegar a licencia de actividade solicitada o 12/4/84 logo destes 30 anos. Nada máis. Moitas gracias, dona Aurea. Sí, don Gonzalo. Sí, buenos días, otra vez. Desde aquí saludar a Aurea Soto, que es la política en vigor de España con más imputaciones, en toda España, en todo el territorio español, 7 imputaciones. Lleva el pichichi de todo el territorio nacional, con la imputación de ayer. Básicamente, no sé por qué cambiaste ahora de idea.
porque escribiste aquí cantidad de cosas que no te atreviste a decir. A lo mejor es porque viste una reflexión estos días de no querer meterte a todas las contradicciones y tonterías que dices en la moción, porque es muchísimo más larga de lo que has leído y además no has ocupado el tiempo que normalmente haces. Primero, recurres a la mentira. No me extraña que tengas tantas imputaciones porque eres tremendamente mentirosa, descuidada. Mi opinión es que eres realmente torpe. Y además es increíble cómo recurres a la mentira diciendo aquí: en la Junta de Área de Urbanismo 3 de julio de 2014 se reflicten as palabras do señor Pérez Jácome. Sin embargo, no pones las de la última Junta de Área, en la que en la última Junta de Área no se reconocen estas palabras. Es decir, que el acta de aquí que se tiene que rectificar, porque estas palabras no se corresponden con lo que yo dije. Eso lo ocultas. Pones la anterior. O sea, eres realmente mala y torpe, porque mira que aquí es fácil cacharte. Es como cuando hiciste aquí lo del expediente, que decías que mi compañera que había entrado por contrataciones externas cuando fue por concurso oposición. Omitiste los años anteriores. O sea, eres tremendamente torpe, mala y torpe. No me extraña que tengas 7 imputaciones, joder. Y las que te vendrán. Y pues aún tienes miedo de ir diciendo que vas a entrar en la cárcel. Si eres tú la que estás comprando todos los boletos. Básicamente luego aquí en esta moción dices algo que realmente es de perogrullo, que se condone calquera actuación e intento de acción de calquera autoridade sobre os traballadores municipais, policías e funcionarios. E co acordo cos informes técnicos dos servicios municipais que se pechen sobre o expediente, por lo tanto, de acordo, o sea, que se cumpla, es decir, que se dé expediente ou no, dependiendo se os informes son favorables ou no. Oye, eso es una perogrullada, eso es lo que hay que hacer en todo lo que tiene que hacer el ayuntamiento con cada local. O sea, esto de aquí, ¿a qué viene? Y viene a lo mejor, como intentas, yo creo, dar la licencia por la puerta de atrás, para buscar que el Pleno te refrende, para no llevarte una octava imputación. A lo mejor es lo que estás buscando. Nada, es una moción surrealista en la que básicamente aquí me mencionas varias veces para atacarme a mí, sin embargo ahora pues has omitido, no sé por qué, a lo mejor me han dicho que no le des protagonismo y no digas nada. Aunque en la moción está claramente escrita hacia nosotros, a Democracia Orensana, pues ahora has decidido cambiar. Quiero que en la segunda turno me respondas una pregunta y me digas, por favor, si la realidad física del parking se corresponde con el proyecto, al margen de esas primeras modificaciones que ha habido, si realmente lo que intentáis dar, que es si la realidad física del parque se corresponde con el proyecto. Si me lo puedes decir en la segunda intervención. Moitas gracias, don Gonzalo, por parte do BNG. Sí, podía. Sí, la seguinte. Por parte do Partido Popular, don Aurelio. Gracias, señor alcalde. Bos días a todos. Vaya exercicio de cinismo con esta moción que hoxe se pretende que debatamos neste pleno. Diría que hai que ter cara para traer este texto, esta exposición de motivos, esta proposta de acordo. Si esta moción a trouxera o señor Somoza, o señor Jácome, o señor Barquero ou calquera dos que están aquí neste salón de plenos, que non fora doña Áurea, sin duda eu creo que a atenderíamos, a debatiríamos e incluso poderíamos hasta chegar a algunha proposta de acordo. Pero que sexa vostede, señora Soto, demostra, como lle dicía ao principio, un gran cinismo político. Eu mesmo, que levo anos neste salón de plenos, nunca vin exercicio parecido. Vostede, que últimamente acostúmbrase a que cada semana nos provoca un show mediático, esta semana parece que este é o que tiña vostede programado, non sei para a semana que ven, con algo, se non nos se vai de vacacións, con algo nos sorprenderá, pero é que a semana anterior tuvo unha comparecencia pública para dar unha explicación sobre algo que nadie lle pediu, sobre algo que hai unha comisión de investigación que serán os que teñen que dicir, pero como vostede non pode estar calada, pois tuvo que facer a súa comparecencia pública. Túvome que indudablemente unha vez máis aludir a min. E mire, a min podeme aludir as veces que queiras, pero aproveito para dicirlle que eu ese expediente de la central, a pajarera, etcétera, etcétera, nunca estuve en ninguna dependencia das que eu tuvera responsabilidade, igual que eu nunca percibí ningún beneficio económico desa instalación ou desa concesión administrativa, cousa que vostede non pode decir exactamente o mesmo. Pero é que na semana anterior resulta que tuvo outra comparecencia pública, neste caso co seu abogado amigo don Carlos Hernández, para desde aquí pois arremeter contra o Poder Xudicial e decir
cousas que escandalizaron a propios e a extraños. Por eso digo que estamos acostumbrados a que cada semana nos fai o seu show e o deste pleno pois corresponde ao show desta semana. E claro, fainos unha exposición de motivos, agora proxectou aí unhas imaxes, e cando pensábamos que posiblemente nos iba a propoñer algo con respecto a ese aparcadoiro, pois efectivamente nos conta a historia da tramitación que xa sabíamos, fai, como xa se dixo fai un momento, recolle entrecomillado pois unha serie de comentarios do señor Jácome, e algúns dicen que incluso non foron certos, e cando xa digo, pensábamos que iba a propoñernos algo con respecto a ese aparcamento, despístanos, fainos un quiebro e propónnos, pois iso, que se condene calquera actuación ou intento de coacción de calquera autoridade sobre os traballadores municipais, policías e funcionarios. Por iso digo que hai que ter morro, hai que ter cara para facer esta proposta. É dicir, eu a verdade que non entendo a que ven a moción esta no día de hoxe. E dígolle isto, doña Aurea, porque vostede precisamente é a menos indicada para falar do respecto aos funcionarios, do respecto aos traballadores, etcétera, etcétera. Por iso decía que se esa moción ao mellor a defenderan outros concelleiros, pois ao mellor poderíamos hasta certo punto admitila, pero vindo da súa parte a verdade que provoca bastante indignación ter que debatir con vostede este tema. E claro, onte mesmo pois houve un capítulo máis do seu respecto aos funcionarios deste Concello. Onte máis vostede, como secretaria da Xunta de Goberno, pois negouse a recibir unha aclaración por parte do interventor municipal que non estaba de acordo de algo que, según parece, non estaba perfectamente recollido con respecto a esa Xunta de Goberno na que vostedes aprobaron os orzamentos. E entonces, na súa forma de ser, pois indudablemente negouse a recoller o informe de intervención, negouse incluso a que se recolleran as súas matizacións e obligouno a que tuvera que pasar precisamente a súa matización a acta dese día 21, que o tuvera que pasar por o rexistro municipal. Fai isto onte e hoxe vennos a defender a moción esa de que condenemos calquera actuación ou intento de coacción a calquera autoridade sobre os traballadores municipais, policías e funcionarios. Manda narices. Doña Aurea. Gómez Villar, vostede foi, despois do relatorio que acabo de facer, que parece importante lembrarlle a toda a cidade e a esta corporación, o responsable de actividades, das licencias de actividades neste Concello, nos gobernos de Manuel Cabeza, creo lembrar, non? Polo tanto, 10 anos desta inacción de 30 anos corresponde a vostede. Creo que vostede tiña que ver cando se concedeu na Comisión de Goberno a licencia de ocupación en Capitán Eloi no ano 98. E non entendo por que non pechou a actividade naqueles momentos. Tamén no ano 2001, cando se concedeu en Santo Domingo. Eu estou dedicada, dende que estou neste goberno municipal, a arranxar as herdanzas da súa xestión e do seu partido, a parte de outras costumes, evidentemente, e de outras costumes que formaban parte, parece ser, do status quo desta cidade. Tamén era vostede concelleiro de Comercio, que digo eu que tería algo que ver con eses 30 anos tamén de concesión da cafetería do Hotel San Martín, e sobre o expediente, sobre que vostede en ningún momento dixo coñecer ou descoñecer ou acusaba a esta concelleira de habelo feito desaparecer. Cando todos sabemos que aprobaron vostedes no 96 un convenio a raíz do cal se fixeron unha serie de informes porque estaba desaparecido ese expediente. E hai que aguantar o voceiro do seu partido para indicar que aquí se perden expedientes, non se controlan o rexistro do Concello, sinxelamente porque alguén falsifica un papel por rexistro que lle serve para un dos espectáculos aos que vostede se refire. Non me gusta facer os espectáculos. Non me gusta facer os espectáculos, señor Aurelio Gómez Villar. Creo que gustan a outros, inda que poñan na miña boca. Con respecto ao voceiro de Democracia Orensana, para empezar, lembrolle e requírolle unha vez máis que me trate de vostede. Non sei que é o que lle pasa pola cabeza para dirimir o trato coas persoas con tanta claridade. Creo que
que algunha idea teño, pero lle prego unha vez máis que me trate con respeto axeitado. Lémbrolle perfectamente que é o secretario das xuntas de goberno ou das xuntas de área o que reflicte nesas xuntas o que considera convinte. En a xunta de área concreta que se refire vostede decía: o señor Pérez Jácome pregunta se é verdade se está a buscar un xurídico para que informe a legalización do parque en Paseo e pregunta se se vai pagar moito diñeiro por facelo. Advirte ademais que denunciará por prevaricación a quen informe favorablemente o expediente de legalización e a señora presidenta se autoriza, así indicando que sería unha imputación máis, aínda que neste caso non iría só ao xuzgado, xa que denunciará a quen informe favorablemente a legalización do aparcamento. Eso foron as súas palabras. En a seguinte xunta de área vostede requeriu que non estaba de acordo, o cual constou na xunta de área, pero o secretario mantívose, que non son eu, mantívose na literalidade e así asinouse a xunta de área. Quere que lla ensino? Pois despois lla ensino, non se preocupe que está por aquí. Ben, tamén neste pleno, a un policía amenazoulle con levar ao xulgado se non lle retiraba o coche. E por último, ao alcalde do Concello lle dixo que cobraba diñeiro por non resolver a apertura. Diñeiro por detrás, ilegal. E se é o caso de que fora diñeiro que recoñecería canto, e por favor, sabe que o denunciaríamos por prevaricación a vostede que o alcalde e pola vía penal? Quere decir, señor Aurelio Gómez Villar, que o que intento que quede reflectido a súa inacción de 30 anos, se vostede trae a colación máis asuntos, tamén o da Praza de San Antonio, que foron as comisións de goberno do ano 2000 hasta do ano 98, 99, 2000 e 2002. Moitas gracias, dona Aurea. Don Gonzalo. Aurea Soto, si crees que te hablo con falta de respeto, que me llama la atención al alcalde, que llama a la policía local y me saquen de aquí. Que es el que tiene autoridad para decir a ver si hablo con falta de respeto o no. Primero, no me respondiste a la pregunta que te hice. Entonces, tú eres arquitecta, ¿qué eres tú? ¿Qué eres? Te hice una pregunta y no me respondes. Técnica, ¿qué es lo que importa aquí, lo que le importa a los orensanos? Dijiste lo del acta, que leíste el acta literal, pero cuando digo que eres torpe y mala, es que en el siguiente junta de área este acta no se ratifica. Y eres mentirosa y has dicho que sí, que el técnico se mantuvo. No, señor, el técnico no se mantuvo. ¿Y por qué no sacas el último informe? Porque todavía no está hecho el acta. ¿Por qué no lo traes? ¿Por qué no lo traes? ¿Por qué eres tan mentirosa? En la siguiente junta de área de urbanismo que hizo, no se reconoció este acta. Y el técnico va a cambiarlo. Entonces, a ver, ¿por qué no hace referencia a eso? Hace referencia a lo anterior. Después dices que yo amenacé al policía local. ¿Cómo voy a amenazar al policía local? Yo le advertí al policía local que si cometía un acto de prevaricación lo teníamos que denunciar, porque es mi obligación. Que solo faltaría. ¿Desde cuándo cumplir con la obligación es amenazar a alguien? Y el señor alcalde has mentido cuando has dicho que yo decía al señor alcalde que cobraba. Yo no le dije si cobraba, le pregunté si cobraba. No le dije si cobraba. Pregunté si cobraba. Nada, que creo que aquí la moción es realmente de todas las mociones torpes que ha hecho el PSOE. Esta es posiblemente la más torpe y la más surrealista. Demuestra un poco lo desnortada que estás. Y estás tan desnortada que ya no me has respondido ni a la pregunta que he hecho antes técnica. Supongo que ya no tienes intención de ser arquitecta en el futuro, porque como estás argallando que te consigan la plaza medida en el Ayuntamiento de Santiago, pero con tantas imputaciones te van a inhabilitar y al ser inhabilitada ya no puedes trabajar en el Ayuntamiento de Santiago, la pregunta es, ¿qué vas a hacer cuando te vayas de aquí? Y la siguiente pregunta es, cuando pases de estar imputada a que te abran juicio, ¿vas a dimitir o el señor alcalde va a esforzarte para que te marches? Señor alcalde, respóndanos una pregunta que es importante antes del verano. Nada más. Don Rosendo ou don Gonzalo, non anticipe vostede acontecementos. Vamos a ver, eu creo que a veces se fan manifestacións moi graves que non se poden facer á lixeira. Don Gonzalo, vostede cando no pleno de marzo se dirixe a este alcalde e lle pregunta canto lle pagan, canto lle pagan estas empresas, en concreto se referirá ao parking do Paseo, é porque previamente eu entendo que vostede está afirmando que o que fai que as favoreza de forma tan salvaxe. Vostede di iso. É que lle dan, obviamente, diñeiro ilegal, diñeiro por detrás. A mí me dá a impresión que cando vostede a continuación me pregunta, eu creo que vostede está afirmando, non, vostede está afirmando ou non está afirmando eso?
Estaba preguntando. Ben, eu lle digo que eu entendo que vostede está afirmando, porque me está preguntando canto lle pagan. Cando a unha persoa lle están preguntando canto lle pagan, salvo que o que se queira dunha maneira torticera, atentar contra o seu honor, contra a súa imaxe, verter dúdas, rumores que poden perxudicar o seu prestigio e o seu honor, con esas falsedades, con esas mentiras, con esas faltas de probas. Porque que sentido ten preguntar canto lle pagan se previamente vostede non di, oiga, os está favorecendo de maneira salvaxe, porque está cobrando dinheiro por detrás. Vostede sabe que eu eso non o vou a consentir, porque se vostede está afirmando eso, está cometendo un delito de inxurias e calumnias, e terá noticias ao respecto, porque dirá, eu eso non lle vou a consentir, nin a vostede, nin a nadie, nin a vostede, nin a nadie, e vostede o dixo neste pleno. Non estou amenazando, simplemente lle estou dicindo que me parece un atentado contra a miña dignidade, contra o meu honor, contra a miña imagen, e que me parece facer esas afirmacións, que eu entendo que son afirmacións, unha inxuria e unha calumnia, simplemente yo digo. E tamén lle comento que con data 17 de xullo, e vostede o sabrá, eu lle presentei a vostede un acto de conciliación para que me confirme este extremo, recibirá a notificación, o recibirá, está registrado no registro de reparto de juzgados de Ourense, fecha 17 de julio. Eu o cito a vostede para que me confirme ou non ese extremo. Eu entendo que vostede está afirmando, eu entendo que vostede está afirmando que estou favorecendo a empresas salvaxemente, porque me están pagando dinheiro por detrás, e eu non o vou a consentir. E lle vou a exigir unha rectificación, porque, vostede está preguntando o que pretende destrozar. Pois, depois adoptarei as medidas que estime pertinentes. Non lle vou a consentir a vostede nin a nadie que vostede verta esas dúdas sobre min. Lle volvo a repetir, a mí se vostede me pregunta canto lle están dando, é porque entendo que vostede está afirmando que os estou favorecendo, e añade, é que lle dan diñeiro por detrás, diñeiro negro. Eso é falso, sabe que é mentira, pero polo camiño se está danando. Pois con data 17 de xullo, este alcalde, a título particular, don Agustín Fernández Gallego, o cita a vostede por un acto de conciliación, no que pretendo, por de manifesto, que na miña opinión vostede está afirmando ese extremo, que se non é así, que rectifique, que como mínimo pida disculpas, porque senón lle garantizo que eu me querellarei contra vostede por inxurias e calumnias. Eso é o que está neste documento. Depois tamén lle quería trasladar que vivimos nun país no que hasta as persoas que cometen unha irregularidade teñen dereito a un procedimento xusto, é dicir, non se pode tomar a xusticia por a súa man. Isto non é a lei do oeste, nin é a lei da selva, que é o que pretendeu facer vostede co parking do Paseo, bloquear a súa salida, bloquear a súa salida, e só pode facer o que se chama compulsión sobre as persoas, só un xuiz, despois dun procedimento xusto, pode privar a alguén de liberdade, e só este alcalde, a través da policía local, outras autoridades, poden exercer a coacción física ou poden precintar ou cerrar unha actividade despois dun procedimento xusto. Se se quere cerrar un negocio, aínda que sea irregular, don Gonzalo, aínda que sea irregular, previamente hai que darlle os seus dereitos, darlle o trámite de audiencia, e a continuación, con procedimento legalmente establecido, quen este investido de autoridade se pode pechar o negocio. O que non se pode facer é tomar a xusticia por a súa man, que é o que vostede pretende facer. Eu lle recordo que vostede no seu día foi xulgado por ele, cometeu unha irregularidade e tuvo dereito a un xuicio xusto e foi absolto, pero nadie se plantou no seu negocio cerrándolle a forza dun día para outro, porque se lía das narices porque estaba cabreado, e moito menos un representante electo dos cidadáns, don Gonzalo. Eso non se pode facer. Ben, me di o secretario que como se pediu a retirada hai que votar se se retira ou non esta moción do orden do día, por lo tanto vamos a proceder á votación da retirada do orden do día deste asunto. Votos a favor da retirada do asunto son 13 votos a favor, votos en contra da retirada desta moción, 14 votos en contra e abstencións.
13 votos a favor, ninguna abstención. Por lo tanto, votamos ahora a continuación a moción. Votos a favor da moción. 11 votos a favor. Votos en contra. 14 votos en contra. Abstencións. 2 abstencións. Pasamos ao seguinte punto do orden do día, que é a moción do Grupo Municipal do Partido Popular sobre os contenedores soterrados. Don Rosendo. Moi honorable don Agustín, solve e repete, pague e recurra. Mire, eu non lle vou a preguntar canto lle pagan, non lle vou a preguntar, pero si lle vou a preguntar canto pagou polo IBI da súa vivenda que ocupou, sin ter licencia de ocupación, dende o ano 96 ao 2006. E unha pregunta que lle fago. Canto pagou de IBI da súa vivenda que ocupou sin licencia de ocupación dende o ano 96 ao 2006. E, señor Barquero, quen quiso matar ao vicepresidente da Xunta, ese reputado propietario dun hotel, foi o mesmo que asalariou e lle pagou a señora Aurea Soto por arquitecta do antigo Xardín Japonés. Mire, usted por onde? Foi o señor Martínez Núñez, que quiso, efectivamente, según digo os periódicos, algo contra o vicepresidente daquela da Xunta, estuvo asalariada a señora Soto, a que agora xa foi pola porta. Ela nunca entra por aquí, sempre vai por ali, porque é unha señora que ten altos rangos. Por lo tanto, non pregunte a esta bancada quen era ese señor. Pregunte a señora Soto, que o señor Martínez Núñez pagou a señora Soto polos traballos do Jardín Japonés. Vale? Don Agustín, na cidade existen un total de 82 contenedores soterrados distribuídos en 46 islas. A grande parte dos mesmos foron instalados do ano 2003, agás aos da rúa da Avenida de Marín, Camelias, Dalí, a Praza da Chave, o Florentino Coevillas, non sei se me pode quedar algunha rúa, que foron instalados con posterioridade. Supuxeron unha inversión, esos 82 contenedores soterrados, de 1.640.000 euros. 1.640.000 euros. E son similares aos instalados e que están funcionando en cidades como Vigo, Sanxenxo, Santiago, Lugo, Coruña ou Oporto, por dicir algunhas das máis próximas. Están funcionando. Están funcionando. Non sei se a mellor o paso do río Miño e o Barbaña pode distorsionar algo do Ourense. Pero mire, estas instalacións están reguladas por un Real Decreto. Concretamente vou recordar, porque creo que non o sabe, o 2291/1985. Ou seja, cando se instalaron esos contenedores soterrados que tamén están aí, xa existía o Real Decreto. Pero a primeira pregunta que me tendrá que contestar vostede se é que leva isto. O Real Decreto se aplicou para estes 82 contenedores. O Real Decreto que di e establece que o propietario, o sea, o Concello de Ourense, ten que manter en todo momento o bo estado de funcionamento dos mesmos, manténdos. Quero que isto mo diga, se hubo mantemento que di o Real Decreto. Porque aquí é onde se sitúa a problemática, señor Barquero, que é necesario realizar un plan de mantemento dos equipos que asegure a súa conformidade inicial. E recórdolle que, de feito, o último mantemento realizado pola empresa instaladora data do 2008. Do 2003 ao 2008 hubo un mantemento dos equipos seguindo o Real Decreto. Pero 3 anos despois, en agosto do 2011, a empresa de mantemento registrou unha carta advertindo ao equipo de goberno, ou sexa, a vostedes, da grave situación xerada por 3 anos de falta de mantemento. Que fixo o goberno desde o ano 2008 ou 2011 para aplicar o Real Decreto de mantemento dos equipos? Pois nada, inacción, nada de nada. E agora ven a catástrofe. E a catástrofe tivemos que denunciala hai 14 días, non se asuste, xa sabemos que vostede non é tan fotogénico, e tuvemos que denuncialo pois hai uns días. Mire, a solución, señor Barquero, é que ten un custe de 150.000 euros agora, según nos apreciamos, vostede a mellor ten outra cantidade, debido á falla de mantemento dos equipos, por non aplicar o decreto correspondente. E eu lle digo unha cousa, dun presuposto que andan vostedes barallando de 103 millóns de euros, non habrá 150.000 para deixar de deteriorar os equipos soterrados, os contenedores soterrados?
Pero o máis grave de todo isto é que ante esa falta de xestión, de previsión e de dotación orzamentaria, resulta que polo risco que pode supoñer a manipulación dos mecanismos por parte dos operarios á hora de baleiralos, pois a empresa Ecourense, a recollida de lixo, négase a realizar este traballo polo risco existente e esa inversión de 1.640.000 euros para 82 contenedores está precintado. Precintado. Iso temos que pagarlo todo, don Agustín Fernández Gallego. Como non ten que pagarlo vostede do seu bolsillo, se diluye. Me chama poderosamente a atención, señor Barquero, que vostede dixo para justificarse que iba a facer unha auditoría. Unha auditoría, ou seja, vostede o mantemento non. É como se eu vou quitar un coche, compro un coche e digo, como é novo non lle fago mantemento. E cando se me estropea o coche digo, o problema era estrutural. Era estrutural, saliu mal do concesionario. Non, porque non lle fixen o mantemento correspondente según tempo e kilómetros. Vostede fai o mesmo. Ou voulle explicar máis. Resulta que ante a grave situación de deterioro dos contenedores, como aí apreciamos, vostede di que vai facer unha auditoría. Como se me chega a min un paciente en parada cardiorrespiratoria e digo, no, vamos a facerlle unha historia clínica antes de quitalo en parada respiratoria. Oiga, primeiro vostede, antes de facer esa auditoría, que por certo, di que vai facer unha auditoría, según dixo públicamente, unha vez que denunciamos. Unha vez que denunciamos, non, porque leva 2 meses deteriorado, precintado iso, e vostede falou da auditoría hai 10 días. Pois usted sigue se rindo. Mire, vostede se está rindo dos ourensáns, que 1.740.000 euros están en ese estado. Vostede pode dicir así, vostede pode dicir, e me pode negar, que por parte dos técnicos do Concello, da empresa de recollida e da empresa fabricante, que o problema deriva da falta de mantemento durante 6 anos. En 6 anos fixeron vostedes, como é preceptivo, o mantemento, que según yo di o Real Decreto. Pero mire, agora hai unha ameaza clara e rotunda de un problema de saúde pública, pois teñen en conta que as altas temperaturas e a non haber vaciado o lixo, como se pode comprobar en moitos deses contenedores, que o lixo non se recolleu, resulta que isto está sendo pasto de roedores, de ratos e de ratas, que tan pronto acabe a comida, pasa por favor para que se vexa como están restos de lixo por aí, aí está, pois acabarán á superficie esos roedores, cousa que temos denuncia de que está sucedendo. Porque houve outra cousa máis grave. Vostedes precintaron os contenedores, os precintaron sin haber vaciado ou baleirado a basura. Mire, por se acaso de algo, porque antes se referiu a Carballiño. En Carballiño hai 16 e solo non funcionan 4. Pero fan o mantemento, que por certo yo fai a Diputación. Por lo tanto, non me veña por ese exemplo. Hai 16 e 4 son os que non funcionan. Por lo tanto, non lle meta as culpas a un problema estrutural da instalación. Metalle a culpa e convénzanos a todos de que non foi polo mantemento seguido por a lei. Moitas gracias, don Rosendo. Don Gonzalo. Sí, un pequeño matiz antes sobre su reflexión, que dice usted que cuando una empresa, señor alcalde, se le tiene que dar un trámite a toda persona que se le acuse de algo, se le tiene que dar un trámite de audiencia y no se puede tomar una justicia por su mano, con lo cual al parking es normal que durante meses le den ustedes un derecho a réplica de meses antes de precintarlo, que no se puede el ayuntamiento, como si fuera ley del este, tomar la justicia por su mano. Oiga, pues ustedes no hacen eso cuando un coche está mal aparcado, aunque no estorbe. Viene la grúa y lo lleva al momento, ahí no le dan trámite de audiencia ni nada. Así que a ver si es un poquito más coherente en la forma de razonar. Respecto a la exposición que ha hecho el señor Rosendo, la foto es en la que salían las diapositivas donde salían ellos 3 a los contenedores. Yo a ver si me podéis dar una copia por registro y propongo que esa foto se utilice para promocionar el turismo orense, que es muy bonito. Nada, simplemente decir que aquí se ha gastado, como ha dicho el señor Rosendo, 1.600.000 euros en los contenedores, y fíjense ustedes, cuando nosotros decimos que en el ayuntamiento se roba, y por eso hemos hecho varias denuncias penales, fíjense ustedes el dato que le voy a dar, 1.600.000 euros han gastado ustedes por esos contenedores hace años, pero es que ustedes han tenido una oferta hace poco de 150.000 euros para cambiarlos todos
con lo cual no hay que hacer ni auditoría, ni limpiarnos, ni nada. Han tenido una oferta de 150.000 euros para cambiarlos todos por unos nuevos y mejores, y ustedes han omitido esa oferta, han pasado de todo. O sea, fíjese cómo gestionan ustedes el Ayuntamiento de Ourense. Compraron unos contenedores por 1.600.000 euros, están ahora totalmente deteriorados, destrozados. Después de no haberlos limpiado, bastante aguantaron, y le han hecho una oferta por 150.000 euros para cambiarlos todos y han dicho que no. Bueno, pues miren ustedes cómo gestionan el dinero de los orensanos. Nada más, en la primera intervención. Señor Barquero. Sí, bos días de novo. Don Rosendo, primeira matización. A lei do ano 85 que vostede fai referencia non é unha lei sobre contenedores soterrados, é unha lei sobre elevadores. E habería que ver se esa lei se asusta perfectamente a casuística da que estamos falando. Os feitos, que ao fin é o que interesa. Con data 3 de xuño recíbese un email na Concellería de Limpeza remitido dende Ourense no que se fai referencia á existencia dun informe aleatorio, polo tanto, de algúns contenedores de situación das islas soterradas da cidade, elaborado pola Sociedade Preventiva FREMAP, e ante a situación de incumprimento do nivel mínimo de seguridade para o seu funcionamento, solicítase que se tomen medidas urxentes. O día seguinte, o 4 de xuño, o xefe de Servicio de Limpeza pide a Ecourense o citado informe por escrito, porque non o remitiran. O día 3 de xuño, é dicir, 2 días despois, o xefe de servicio reúnese cos encargados de Ourense e acórdase cautelarmente clausurar as illas soterradas e suspender a actividade das mesmas. Ese mesmo día convócase dende a Concellería o Comité de Riscos Laborais de Ourense, porque o problema que se plantexaba nese momento era de riscos laborais. O día 6 de xuño, é dicir, 3 días despois, a empresa fai unha revisión de todos os contenedores soterrados. O día 9 de xuño, o xefe de Servicio de Limpeza Municipal reúnese co Comité de Riscos Laborais de Ourense para informar das medidas adoptadas. O día 12 de xuño chega ao Concello o informe completo de FREMAP, no que constan fotos sobre o estado de contenedores e a limpeza dos mesmos. O día seguinte de recibir ese informe, o día seguinte, desprecíntanse todos os contenedores soterrados, é dicir, o 13 de xuño desprecíntanse todos os contenedores soterrados para proceder á recollida de restos de basura e residuos e vólvense a precintar. O día 16 de xuño, o concelleiro de Limpeza reúnese co Comité de Empresa de Ourense e, entre outras cuestións, trata a situación dos contenedores soterrados e as medidas adoptadas ao respecto. O 24 de xuño, despois dunha inspección xeral, o xefe de Servicio de Limpeza Municipal emite un informe no que reitérase a existencia de deficiencias no estado de funcionamento dos equipos soterrados e, ademais, comunícase que moitos deses equipamentos alóxanse en fosas con presencia continuada de auga, o que incide directamente na rápida oxidación das estruturas. Tamén o infórmase de que moitos dos fosos que acollen os equipos non teñen desagües, polo que nin siquiera poderíase haber evitado a corrosión con equipos galvanizados. É dicir, o informe do xefe de Servicio de Limpeza Municipal di que estamos ante problemas de mantemento, é certo, pero tamén ante problemas estruturais e de diseño dos fosos que acollen os mesmos equipamentos. O citado informe técnico do xefe de servicio tamén recomenda a realización dunha auditoría dos equipos existentes que verifique, primeiro, o alcance das reparacións, modificacións ou eliminación de equipos por obsta licencia. Segundo, e posteriormente, a elaboración dun orzamento de reparación e ou adaptación dos equipos. Terceiro, e a continuación, o informe do auditor de conformidade da posta a punto dos equipos. Despois de varias reunións co responsable do Servicio Municipal, este concelleiro, por escrito, o día 2 de xullo, dá a orden de iniciar a maior brevedade posible o procedimento para a contratación dunha auditoría dos equipos na que non só se verifique o alcance de cada unha das reparacións, modificacións ou eliminación de equipos de ser necesarias, senón tamén se cuantifique o posible coste de cada unha das opcións consideradas. Iniciouse o procedimento para contratar a auditoría plantexada e ao longo do mesmo, debido ao perfil técnico das empresas do sector, finalmente decidiuse contratar dúas auditorías, unha relativa aos equipos e outra sobre o estado dos fosos.
O inicio desta semana aceptáronse as propostas económicas de dúas empresas, Ingeniería Durán e a TISAE, que é unha empresa acreditada como organismo de certificación para a administración. E onte, o 31 de xullo, comenzaron os traballos de auditoría, precisamente na Avenida da Habana, donde algúns veciños plantexaban a existencia de ratas. Pois ben, nin rastro das ratas na Avenida da Habana. Repito, nin rastro das ratas da Avenida da Habana. Xa o dixen onte e hoxe consta nos xornais. Prevese que as inspeccións, déixenme falar, prevese que as inspeccións duren 2 semanas e despois das mesmas emitiránse os correspondentes informes. A partir de aí, evaluarase o coste da posta a punto dos equipos. Dubido moito que alguén poda decir agora, a día de hoxe, que son 150.000 euros. E finalmente tomarase decisións. Complementariamente aos traballos da auditoría, estáse a facer unha nova limpeza en profundidade das islas soterradas, porque a pesares da clausura, algúns veciños forzaron os peches e continuaron a verter lixo. Finalizadas as auditorías e finalizada a limpeza, iniciaránse traballos de derratización para maior seguridade dos veciños. Don Rosendo, 50.000 euros. Dubido moito que alguén que non tuvo acceso aos contenedores soterrados poda dicir que a posta a punto dos contenedores a día de hoxe só costa 150.000 euros. É absolutamente imposible. Por eso, o xefe de servizo de limpeza recomenda que se faga unha auditoría. Nos falamos da auditoría, así consta nos xornais, bastante antes de que vostedes fixeran ningún tipo de denuncia. Por que non se fixo mantemento? Si se fixo mantemento. Concretamente, ao longo do ano 2012 e 2013, fixéronse revisións e reparacións. E un deses anos, a revisión e as reparacións acadaron unhas cuantías importantes. Problema de salud público? Non sei, o mellor o hai. Eu o dubido moito porque non hai restos de contenedores precintados sin vaciar. Precintáronse cautelarmente ante un risco de manipulación de os mesmos. E cando houbo constancia polas fotografías de que todavía existían residuos de basura, desprecintáronse o día seguinte e limpáronse os contenedores. Don Gonzalo, o que lle dixen a don Rosendo, volvo a decir a vostede, dubido moito que o coste de por a punto os contenedores sexa de 150.000 euros. Como se pode facer esa afirmación se os contenedores están precintados? Como calqueira a día de hoxe que non fora ali a auditar os equipos pode decir que o coste da posta a punta é de 150.000 euros? E vostede fala de malversación, mala xestión, e non sei que, non sei cantas cousas máis, porque nos fixeron unha oferta de poñeros a punto por 150.000 euros. Mire, a cuantía da que vostede me fala implica que, de ser certo eso, habería que iniciar un procedimento administrativo para a contratación. Non é cuestión de que o primeiro que chega pola porta e di que con 150.000 euros arranxa o problema, se lle poda contratar. Ou vostede está plantexando que neste caso saltemos a lei de contratos do Estado para acto seguido levarnos ao xuzgado por prevaricación? Moitas gracias, señor Barquero. Don Rosendo. Non é o aclaramento, señor Barquero. O problema é que 1.640.000 euros están precintados. Ese é o verdadeiro problema, señor Barquero. Vostede viu aquí a recitarnos un auténtico recital de perito en trolas. Porque vostede fala dunha lei e eu digolle, o Real Decreto 2291/1985 leollo textualmente para que saiba que vai desto, que o propietario, neste caso o Concello propietario non, dos equipos, ten que manter en todo momento o bo estado de funcionamento dos mesmos e impedir a súa utilización cando non se poida garantizar a súa seguridade. E vostede isto durante 6 anos, dende o ano 2008, non o fixeron. E senón, prégolle que me pase o informe se despois do 2008 vostedes teñen algún acta onde se fixo o mantemento dos equipos. Estamos de acordo? Estános gravando as televisións,
Por lo tanto, quero que me pase os informes de mantemento, non os informes de que había que precintalos, de mantemento, despois do ano 2008. Porque non o fixeron? Porque están deteriorados e precintados estes equipos e os seus gemelos de Vigo, de Santiago, de Lugo e de Sanxenxo están funcionando, señor Barquero? Porque tiveron o mantemento correspondente. Mire, a auditoría pode facer falta, sí que pode, para determinar solucións a problemas complexos, pero tamén teñen un custe. E o custe era que por 36.000 euros ao ano, e non é unha invención miña que non entendo nada desto, a empresa encargada do mantemento dixo que era o que custaba, e vostedes negáronse. Por iso lle puxen o exemplo daquel coche que sacan unha vez que o compran e resulta que non vai a facer ningún tipo de revisión e cando se lle estropea, pois metelle que lle venderon ou que lle meteron gato por lebre. Mire, escoitei tamén, e voulle dicir, que iban a facer o peche dos equipos, como fixeron da praza, peche dos equipos como fixeron da plaza de Ironciño. É claro que ali o fixeron. E sabe por que o fixo? Según digo os veciños do lugar, os que tiñan establecimentos, porque non podían reparar aquelos e mantelos e ter os das outras calles, sin embargo, funcionando. E foron ustedes e que fixeron? Os pecharon. Xa os pecharon antes. Por lo tanto, eu lle digo, os cidadáns de Ourense non poden permitir 1.740.000 euros precintados cando o recibo do lixo en Ourense é o máis caro de Galicia. Señores, o recibo do lixo en Ourense é o máis caro de Galicia. Vostede viviu aquí a recitar, non sei cantas cousas fixo, podría estar arneado por tanto que fixo, pero o resultado é o que temos aí. E, por favor, quixera que se pasara a última, porque é unha recomendación veciñal, don Agustín Fernández Gallego. Isto é unha guarrada. Señor alcalde, llévese todos estes contenedores a su casa. E algo máis. Por lo tanto, non o estou dicindo eu, o din os veciños. Señores, aplíquense que vostedes non fixeron os deberes e o que tiñan que facer. Por certo, ten outra intervención. Fixelle dúas preguntas, espero que me as conteste. Fagolle unha terceira, non hai dúas en tres. Canto vai costar a auditoría que vostedes teñen encargado? Canto vai costar? Porque resulta que por 36.000 euros ao ano non fixeron o mantemento. E, por certo, señor Jácome, non son 150.000 euros para renovar, son 150.000 euros que en un momento dado lle pasaron para poñelos a punto en un momento dado. Pero tampouco quixeron. O que querían vostedes é 1.640.000 euros como pagan os cidadáns fora. Señora Soto, como ahora viu, mire, aquel dono dun hotel que quería matar a un ex-vicepresidente da Xunta era o seu jefe que lle pagou. Moitas gracias, don Rosendo. Don Gonzalo. Señor alcalde, vou poñer tolo porque estamos con argumentos cruzados por usted que sigue incidindo co tema este da grúa e eu tamén. Efectivamente, ten usted razón cando un policía local, se sigue as normas por un policía local a pé de calle, xa ve se hai que levar o coche ou non. Ese sigue o procedimento legal. Pero tamén usted pode cerrar locais que consideran peligrosos case a libre albedrío e, sin embargo, favorece o que eu considero os seus amigos. Por qué? Porque hai bares que usted cerra dun día para outro, porque non cumpren a normativa, non lle dá trámite de audiencia ni nada, cerros enseguida. Sin embargo, o parking de aquí de Capitán Eloi, agora chamanlle Concordia, leva meses e meses e meses alargando o tema. Entón, usted sabe que ten dúas varas de medir. Unha para levar os coches da grúa ou para cerrar un local pequeno dun autónomo e outro para unha gran empresa na lle concede todo, igual que Corte Inglés. O Corte Inglés consigo a licencia o último día que se cerraba o tema das licencias para vir aí para Fanque Santa María, a finca do Pelotazo que ustedes avalaron. Entón, ustedes teñen dúas varas de medir. As grandes empresas e os autónomos e pequenos empresarios que machacan constantemente. Son igual co Partido Popular, PSOE é igual co Partido Popular. Respecto ao tema este de tal, dice o señor Barquero que non hai ratas na Vía La Habana. Hombre, sería entonces la única calle que non hai ratas na Vía La Habana. Sería entonces la única calle del mundo donde non hai ratas. Las ratas, sabes que hai máis ratas que seres humanos? Hai ratas por todos lados. Outra cosa que non estén debidamente identificadas. Mira, sinceramente, tiene razón aquí el señor Rosendo que me confundí porque efectivamente la oferta que le pasaron a aquel Ayuntamiento de Ourense de 150.000 euros era para reparar y cambiar aquellos que no se pudieran reparar. O sea que por 150.000 euros le hicieron una oferta en la que era reparar y cambiar aquellos que no se pudieran reparar. Y por 150.000 euros lo desearon. Obviamente yo no digo que haya que aceptar esa oferta, porque habrá que ir a concurso. Si hay alguna por 149.000 euros, claro que hay que darlo, pero no va a haber ninguna por 140.000 euros. ¿Por qué? Porque sus empresas, normalmente saben ustedes que suelen ir al alza para después hablar de lo que yo siempre sospecho que hacen ustedes debajo de la mesa.
Básicamente, además, dice usted que hace falta ver eso. La oferta que se hizo, si usted le hace una oferta, que le hacen eso, es una oferta, como se dicen en Chicago, en la mafia, que no se puede rechazar. Si a ti te ofrecen por 150.000 euros, sácalo a concurso. Pero por 150.000 euros, reparar todo y cambiar lo que no se puede reparar, deja ya de rollos. Que si no, esto es una auténtica guarrada. ¿Y para qué sirve la política municipal? La política municipal no sirve para la cantidad de mociones estúpidas que se suelen traer aquí, como la que trajo ante la señora Soto, de condenar no sé qué y trapalladas. Se trae para realmente, que es como una comunidad de vecinos grandes, que realmente los ciudadanos, estos elementos de la vida cotidiana son los que realmente tienen que relucir. Y es una auténtica guarrada por cómo están hoy los contenedores. Es la política municipal que ustedes tienen que realmente priorizar y dejarse de rollos de condenar el terrorismo o de hablar aquí de la Santa Sede, como hacen muchas veces, y de instar a la Xunta a atrapalladas. Entonces, lo de los contenedores da asco, soluciónenlo ya, porque da asco. Y es bien fácil solucionarlo si por 150.000 euros le han dado la posibilidad de solucionarlo. Y déjense de auditorías de atrapalladas, que lo único que va a hacer es encarecer el tema. Moitas gracias, don Gonzalo. Por certo, non son o que leva os coches da grúa, será a policía local. Non me dedico a leválos, nin son eu que cerrar os negocios polas noites se hai que cerralos. Ben, dona Ximena. Mire, señor Barquero, podo chegar a concederlle que a partir do día, de xuño, non lembro moi ben o día que dixo, que a empresa lle comunicou o día 3, creo que dixo, de 2014, a súa xestión foi boa en este tema. Agora fáleme desde o 2008 ao 2013 e cónteme cal foi a xestión que fixo o Concello de Ourense en materia de limpeza respecto aos contentores soterrados, que é o problema que temos e que é o que xerou o problema que agora ten que vostede que xestionar coa celeridade que indica o problema que temos en riba da mesa e diante das nosas casas de que estén non só cerrados esos, sino que hai que poñer outros contenedores diferentes, están xerando focos de lixo bastante complicados de xestionar en algúns casos e é unha cuestión de saúde que hai que resolver, porque claro, vostede esperou vostede, digo vostede porque é quen está falando neste momento, pero non centro na xestión en vostede que acaba de chegar á Concellería de Limpeza, como todas sabemos. Esta xestión fíxose porque a empresa encargou este informe, mandou este correo e dixo, estamos tendo un problema e este problema existe, pero este problema teríamos que ter detectado dende o goberno municipal. Este problema tería que telo detectado a concellería correspondente facendo o mantemento e o seguimento de como están estas instalacións. Non podemos esperar a que chegue unha empresa que está prestando un servicio a decirnos que temos as nosas propias instalacións en malas condicións, porque se facemos eso en toda a xestión municipal, probablemente estemos bastante igual ao que estamos agora. Esperamos a que sexan as empresas as que cando non poden xestionar ou non saben ou se equivocan ou meten a zoca, pois nos veñan a decir ao goberno municipal que hai que resolver tal historia e que temos que poñer cartos públicos a solventar este tipo de cuestións. Pero en este caso a responsabilidade é da Concellería de Limpeza que non fixo o mantemento, porque se estivera facendo habitualmente o mantemento, probablemente non se tería enterado vostede en xuño de 2014 da situación tan grave nas que están eses colectores e non teríamos que ter chegado ao peche, porque estas cousas, se se detectan antes, como todas sabemos, se resolven de outra maneira e non estaríamos na situación na que estamos. Por tanto, non vale falar solo da xestión que se fai a partir do día que a empresa o comunica. Moi ben, a xestión en xuño de 2014 fantástica, pero agora falenos aquí da xestión entre o 2008 e o xuño de 2014, que tamén nos interesa, que tamén queremos saber cal foi a xestión de mantemento que se fixo destas instalacións para chegar á situación na que estamos. E hoxe nos dixo cal vai a ser a solución ou o mecanismo de solución que atopou o goberno. Pois nós esperamos que esta forma de solucionar o problema sexa áxil e sexa rápida. Ainda así, apoiaremos esta proposta que se fai porque tamén queremos que se faga dialogando coa cidadanía, que se lle explique ás veciñas e que non estén as veciñas preguntándose que pasa, preguntando aos grupos políticos, intentando averiguar que está pasando cos colectores soterrados sin información por parte do equipo de goberno que elas podan, eu non creo que se poda entender que se chega a estas situacións, pero que polo menos podan coñecer de primeira man o que está pasando. Dende logo, xa lle digo, repítolle outra vez porque non me dixo nada, espero que o diga desta volta. Queremos o plan de contenerización e queremos o plan de limpeza anual e queremos lo demais
unha fotocopia da data de entrada en rexistro por parte da empresa deses dous plans que xa digo ten que presentar, porque senón o mellor dentro de uns meses estamos falando de outro problema tamén a respecto destas cuestións. Así que hai que facer seguimento do que fan as concesionarias e non que aproveitan a debilidade do goberno para facer o que lles dá a gana e campar por Ourense sin facerlle caso absolutamente a ninguén e facendo unha xestión bastante deficitaria do que son os servizos, porque dende o goberno non se é capaz de facer un seguimento moito máis estricto do que se debería facer en estas concesións. En calquera momento nos vemos en outra. Moitas gracias, dona Ximena. Ben, empezando polo que de verdade importa, nos imos votar a favor da moción. Nos imos votar a favor da moción. Sobre os seus plantexamentos, prega informe de se fixo mantemento despois do ano 2006, dareillo. É igual, como se quere dende a época dos romanos, non teño ningún problema. Por que se clausuraron en la plaza, por que se clausuraron na plaza de Ourouciño? A nota que me pasa a anterior concelleira é que se fixo para facer a estética da praza, da que é unha praza concurrida por os cidadanos de Ourense, pero tamén por os visitantes. Escoitou que íbamos a pechar os soterrados. Eu non escoitei nada deso nin de día nin de noite, nin siquiera cando durmo. Non teño coñecemento de que eu teña a intención de pechar os soterrados. O recibo do luxe é o máis caro de Galicia, e se seguéramos as súas pautas todavía sería o máis caro se tuviéramos que repercutir a subida de Sogama. Así de claro, cosa que non fixemos. Canto vai a costar, os demais non sei o que fan, cada un atendo o seu. Canto vai a costar a auditoría? Pouco. O prezo é por contenedor. A empresa especialista en Atisae vai cobrar, penso que son 65 euros por contenedor inspeccionado, e a enxeñería debe de andar por 50 euros. Empece a multiplicar e verá que é pouco diñeiro o que imos gastar aí. Non o pago eu. Se empeza a multiplicar, verá que non chega ni siquiera ao tope dun contrato menor entre as dúas. Democracia orensana, oferta para poner a punto e reparar e sustituir 82 contenedores. Cada uno cuesta entre 20.000 y 30.000 euros. Multiplique. Si sustituimos la mitad, ¿cuánto necesitamos? ¿Usted cree que por 150.000 euros alguna empresa del mundo mundial, por muy competitiva que sea, asumiría el riesgo de tener que sustituir 80 contenedores, cada uno de los cuales vale entre 20 y 30.000 euros? A mí la cuenta no me sale, me parece un pelotazo mayor que el de Gómez, o Gómez, o como se llame. Señor Barquero, terminou o seu turno. Vamos proceder á votación. Votos a favor da moción. Eu creo que por unanimidade queda aprobada. Por parte do BNG, dona Ximena. A explicación é moi fácil, moi fácil. Probablemente os únicos que non entendan son vostedes. Non vamos a poñer no goberno a os que recortan os dereitos laborais, recortan os dereitos das persoas, bloquean todas as políticas sociais e recortan todos os dereitos nos que disfrutábamos en algún momento, a lei do aborto, a lei Mordaza, a reforma laboral. Desgraciadamente esta situación que hai, pero ese non é o tema hoxe. Se quere despois discutímolo cando queira. Hoxe imos a falar aquí das veciñas e o primeiro que dixen que vostedes ignoraron é que as veciñas nos tiraron das orellas porque non falamos dos seus problemas e nos poñemos a falar de outras historias. E que é o primeiro que fai vostede? Poñerse a falar de outras historias. O primeiro que fixo. Agora vou ter eu a culpa de que os colectores en Tarascón estén como están. O sea, chegamos a un delirio nos debates políticos en este concello no que vostede agora me acabará culpabilizando a min de que a ponte de acceso a Tarascón ou os colectores estén como están. Pois non, a inacción é por parte de todo o mundo, porque se o Bloque durante os 4 anos que tuvo a responsabilidade de infraestructuras non fixo o que tiña que facer, non é menos certo que o Partido Popular durante os 20 anos anteriores, cando tivo a responsabilidade de infraestructuras, non fixo o que tiña que facer.
Por tanto, cada quen terá que asumir a responsabilidade no grao que lle toca. E a vostede, como estuvo máis anos, o seu partido tócalle máis da que nos pode tocar a nós. E iso é o que hai. Dona Ximena, por parte de Democracia Ourensana, don Gonzalo. Hola. Acabo dicindo, Ximena, estas palabras. Nós, cando tivemos representación no Senado, cando tivemos, o sea, estuveste no Senado, na seguinte non nos votou nadie. Hacerlo mirar, hacerlo mirar, Que desastre. Que desastre. Perdona, ¿cómo puedes decir esa trola? Si os presentasteis en el Senado había que marcar una cruz y no tuviste lo suficiente. No, claro, después, pero es porque tuvisteis menos votos. Don Xosé. Vaya morro, dice que non foi por votación. Por favor. Que morro. Gonzalo. Hai que tener morro. Don Xosé, respeten os que están intervindo no seu uso da palabra, por favor. Y nada, básicamente nosotros, el Ayuntamiento de Ourense tiene 100 millones de euros de presupuesto. Se gasta en personal la mitad y se gasta en cantidad de temas que no inciden demasiado en la vida de los ciudadanos. Imagínate, los 100 millones de euros, 50 millones se van en personal. Y resulta que nosotros el otro día hemos visitado con el bloque, hemos estado allí los dos partidos viendo los vecinos de Tarascón y aquello realmente da pena como lo tienen de abandonado. El puente, aquel por pasa el coche que está a punto de caerse y que si se cae tendrían que quedar incomunicados y dar la vuelta por arriba. Y luego que efectivamente para los niños allí no tienen nada. O sea, acometer esta demanda es realmente bien poco para el presidente del Concello y es un poco como los contenedores. O sea, con poquito dinero qué bien se solucionaría y sin embargo como el Concello de Ourense gasta dinero en todo lo que lo gasta. Por ejemplo, asistencias externas aquí de la señora Eurosoto para quedar bien. Es patético y esperemos que esto se solucione. Moitas gracias, don Gonzalo. Don Gonzalo, non diga, don Gonzalo, simplemente para falar da credibilidade do que di, do primeiro que se ocurre, non é certo, é mentira, que este Concello se gasta a mitad do seu presuposto en personal. Quizá vostede non o coñeza, nin o mirou, ainda coa xa hemos debatido aquí, e se houver rechazado. Mire, e verá que non se gasta a mitad en personal. O 37 é o mesmo que o 50? Casi. Esa é a credibilidade de vostede. Que digo que primeiro se ocurre é o mesmo 50 con 37, etc. Non é así. Será o 37, pero non é o 50, nin é a mitade. E no capítulo 1, o 37 é o capítulo 1, e no capítulo 1 non é todo personal. Se vostede mira por aí, hai cousas que non son personal, o que son sueldos e salarios. E que son sueldos e salarios dignos e que creo que a xente se merece. Pero non é a metade, como vostede dixo. Outra mentira que se sale por aí. E, bueno, así vai soltando simplemente para desacreditar a veces as persoas e a veces as institucións con esas mentiras, con esas verdades a medias, con esos arroutos, como decía miña nai, que se ocurren a vostede sin ninguna proba de arroutos, é dicir, digo que primeiro se ocurre como que a metade do presuposto deste Concello se gasta en personal, e non é certo, é o que eu trato de trasladar, pero con eso consigo que busca desacreditar e desprestigiar as institucións e as persoas. O di, sabe no fondo o que quere. Lle importa un pouco o contido, ya a calidade e a exactitude do contido. Y señor alcalde, lo que ha dicho usted antes de que el 37%, yo dije la mitad, de que la mitad se gasta en personal, cuando realmente se gasta más del 50%. Oficialmente se gasta el 37% en los empleados del Ayuntamiento de Ourense, pero en empresas externalizadas, que son otros 800 empleados, se gasta más, o sea que se acaba gastando más del 50%. Así que andou dixen o 50% for por dicir unha cifra aproximada, pero que gastase máis, non menos. Nada máis. Moitas gracias, don Gonzalo, por a súa ingeniería contable e presupuestaria. E o demais non lle interesa a ninguén. Estamos falando aquí e meténdonos con que si sí, con que si no, con posicionarnos cada uno no seu sitio. Estes sitios nosos, entre comillas, van a señalo. Este é o motivo polo que o Grupo Municipal do BNG presenta esta e outras mocións, aportar solucións e alternativas aos problemas da cidade. Ben para que os xestione o grupo de goberno actual ou ben para que quede, como tantas outras cousas, pendente da conformación do seguinte, sexa quen o forme. Isto xa a 9 meses das eleccións de maio son chamadas a atención casi para o próximo goberno, porque xa o dixemos no anterior pleno, desde o BNG estamos completamente convencidos da súa total falta de xestión e da súa total falta de credibilidade. E iso tamén ten que ver con que están pedindo
tanto vostede como a Concelleira de Medio Ambiente ou como antes a Concelleira de Urbanismo. Non vamos a apoiar a súa campaña electoral aprobando esa modificación dos orzamentos. Dixémoslo moitas veces, volvémoslo a repetir. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias, don Xosé. A verdade é que non o esperaba de vostede. Volvo a repetir, o que vostede chama Plan de Actuacións para Tarascón, marchar nos seus veciños, é o que nos chamamos por resto dos veciños ese plan de investimentos. Hai que fastidiarse. Vale, terán que votar que non hai que e terán que dar explicacións. Non hai maior problema. Vostedes decidirán. Pero faime gracia que estén indo polos barrios, estén pedindo o que necesitan, están lle dicindo o que desexan, eso a través dunha moción teña que ser algo que se leva a cabo. É dicir, gobernantes da oposición, o que os veciños nos trasladan, repito, o que os veciños nos trasladan a nós, que nos lo trasladan a nós con propostas por escrito, que nos incorporamos a unha proposta que ven a este pleno, que non se chama moción, se chama modificación de crédito, porque nós temos o que facer legalmente, financialo co remanente de tesorería. Para vostede é un plan electoralista, pois a verdade é que é increíble. Pero, bueno, o respeto, don José, don Xosé, é a súa forma de facer política e a respeto perfectamente. Por parte de Democracia Orensana, don Gonzalo. Vai, señor alcalde. Vai, ahora vai. Nada, simplemente decir que vamos a apoyar esta moción, que es una mera declaración de intenciones. No sabemos si valdrá, como todas las mociones, que no suelen valer para nada. Simplemente destacar unas palabras que antes ha dicho el Medina, Somoza, que ha dicho que Orense, que por desgracia no tiene un gran parque. Hombre, no tiene un gran parque en otras cosas, porque cuando entrasteis vosotros aquí en el año 2007, disteis luz verde al tema de la finca Diputación, a ese pelotazo que dieron. El Bloque Nacionalista Gallego con el PSOE dieron luz verde y dar facilidades a aquel acuerdo que previamente había hecho Cabezas. Así que no seas tan hipócrita, porque parte de que no tengamos un gran parque en Orense es por culpa vuestra. Y respecto a lo otro que dijiste de que no estáis en el Parlamento en el gallego, en el Senado español, porque habéis tenido una pérdida de votos, y decías que depende del Parlamento gallego, pero es que en el Parlamento gallego tuvisteis la pérdida de votos para que no os designara ninguno de vosotros. O sea que es lo mismo, claro, porque Núñez había entrado anteriormente, el PP, el Bloque y el PSOE habían quedado desplazados. Así que es por la pérdida de votos, o sea que no es tan hipócrita. La urgencia es bastante clara. Parece que los bomberos están en bajo mínimos y precisamente cuando más se necesitan es ahora en verano. Entonces, si non votamos urgencia ahora, non vamos a votar en diciembre, cando fai frío e hai menos incendios. Moitas gracias, don Gonzalo. Procedemos a votar a urxencia para admitir o debate desta moción. Votos a favor da urxencia. Son 24 votos a favor, 3 votos en contra ningún, 3 abstencións. Ben, ten a palabra por parte do Grupo Municipal de Democracia Orensana, don Gonzalo. Un segundo, por favor. Sí. Por unha cuestión de orden e por... Un momentiño. Por unha cuestión de orden e por coñecemento, antes de iniciar a sesión do Pleno, entregueille ao señor secretario do Pleno unha emenda a esta moción por se irá aprobada a urxencia. Entón non sei se esa emenda podese despois presentar, debatir e votar ou non. E quería que me explicara. Si, ten a palabra o señor secretario. Yo entiendo que sí. Entiendo que sí, porque se ha presentado, como dice el reglamento orgánico, por escrito y con anterior al debate de la moción que han presentado. Sí, nos podedes dar unha copia desa emenda, porque da emenda non temos copia. Non sei se todos os grupos teñen copia da moción. Sí, don Rosendo. Sorpresa aos membros do Grupo Municipal do Partido Popular. Non sabemos nada desa emenda. Pero a moción teñen coñecemento dela. Ben, eu creo que o reglamento, señora, a moción non la truxo un membro de Democracia Orensana, non sei se ese é o circuito ou a vía
oficial, por esa temos, porque non a trouxe un membro, un militante simpatizante de Democracia Orensana, non a trouxo nin a derivou nadie do grupo de goberno, nin funcionario, nin nada de nada, non estou botando as culpas a ninguén. E en estes momentos non temos ningún tipo de emenda. E se vamos a debatila e aprobamos, o normal, independentemente do que diga a señora Ximena, é que coñezamos esa emenda. Don Rosendo, a emenda nos dá unha copia. Eu non sei pedirlle ao secretario que nos explique para ver un pouco o circuito, como chama vostede, destas mocións de urgencia, por se hai que entregala, non hai que entregala, que na ten que entregar, que non lo explique para o seu funcionamento futuro. En este caso le anticipo que precisamente el circuito es el que propuso y se le aceptó en marzo de 2012 el Partido Popular en la modificación del reglamento orgánico. La regulación de las mociones a nivel estatal está contemplada, la normativa está contemplada en el Reglamento de Organización y Funcionamiento y Régimen Jurídico de las entidades locales, que define las mociones como propuestas que se someten directamente a la consideración del Pleno de conformidad con lo establecido en el artículo 91.4. El artículo 91.4, estoy hablando del ROF, determina que las mociones se presentan con carácter urgente. No tienen por qué ser conocidas por ningún miembro de la corporación, excepto por los autores de la moción. Lo que se hace es justificar la urgencia de la moción, es donde se explica el asunto del que va, y si obtiene la mayoría absoluta se puede proceder a su debate. Es decir, no tienen por qué conocer los demás miembros de la corporación el contenido de la moción, salvo que los autores de la moción pueden darle la difusión. Es que me ha pedido la aclaración. Salvo, decía, que los autores de la moción son los que le pueden dar la difusión que consideren conveniente, tanto a los demás miembros de la corporación como a los medios de comunicación. En el reglamento orgánico de esta corporación se contemplan dos tipos de mociones. Unas mociones que son las de régimen ordinario, son las que hemos venido tratando en esta sesión y están incluidas en la parte resolutiva del orden del día y tienen un régimen de enmiendas perfectamente claro, diciendo cuáles son los plazos en los que se tienen que presentar. Y existen unas mociones que son equiparables a las que están establecidas en el reglamento de organización, que son las mociones de urgencia. Y se establecen dos posibilidades. Una, que se presenten antes de las 11 horas del día anterior. Ese ha sido el cauce que se ha seguido, en este caso, por los miembros de Democracia Orensana. Y la otra posibilidad dice que, excepcionalmente, que se presenten directamente en la sesión del Pleno. En ambos casos hay que proceder a su votación, a la urgencia, a la justificación de la urgencia, y de prosperar la urgencia habrá que debatir sobre este asunto. ¿Cuál era la finalidad que tenía, en este caso, el Grupo Municipal del Partido Popular cuando incluyó esa propuesta que fue aceptada? Seguramente ustedes lo sabrán mejor que yo. Pero eso es como aparece redactado. Y lo mismo que en las enmiendas a las mociones, sí que se contempla la obligación de la Secretaría a repartir esas enmiendas antes de las 10 horas del día siguiente a que expire el plazo para presentarlas. En el caso de estas mociones urgentes, no se establece la obligación ni del alcalde ni de la Secretaría a que la repartan a los demás miembros de la corporación. Son los autores de la moción, insisto, los que, igual que en el Reglamento de Organización y Funcionamiento, determinan cuál es la difusión que le quieren dar. En cuanto a las enmiendas hemos dicho que tienen un régimen específico para los que hemos denominado mociones ordinarias, las que figuran en el orden del día. Pero para las mociones urgentes no existe ese régimen. Entonces, la interpretación literal que hay que darle es que la enmienda que se ha presentado, en este caso por el Bloque Nacionalista Galego, cumple los requisitos que establece el reglamento orgánico. Se ha presentado por escrito antes del debate, porque seguramente, como admiten ustedes, tenían ustedes conocimiento de la moción, pero no porque se lo haya dado ni la alcaldía ni la secretaría, que no tienen por qué dárselo.
Ben, eu creo que a verdade, no pleno pasado, quizá sorprendeu-nos, non sabíamos moi ben como funcionaba. Eu creo que unha cuestión que se pode aclarar, matizar na modificación do regulamento orgánico, e para o día de hoxe eu creo que a moción está suficientemente clara e a emenda como para que podamos debater someramente. Entonces, señor, está debatida a urxencia. Señor Gonzalo, ten vostede, don Gonzalo, ten vostede a palabra para defender a moción. Sí, o reloj. Bueno, básicamente llama la atención que el Bloque Nacionalista Gallego no haya votado la urgencia de esta moción en pleno verano. O sea, no sé realmente para ellos qué es lo urgente. Todas las mociones que han traído por ahí, como la que han hecho del derecho a autodeterminación. El mes pasado han traído una moción del derecho a autodeterminación de Galicia. Eso sí es urgente. Y un tema municipal como ese de los bomberos, que ahora mismo no están en mínimos y que están poniendo en riesgo la población orensana, eso no es urgente y no votan la urgencia. Esto es el BNG. Bueno, básicamente Democracia Orensana será filtrado desde el Ayuntamiento de Orense lo que está ocurriendo ahora mismo en el Parque de Bomberos de Orense, ustedes más o menos ya conocen por la moción. Y básicamente, ¿qué es? Que desde en el año 96 aquí se produjo una muerte de un bombero en Viacambre, y desde aquel entonces pues se establecieron unas líneas de actuación que desde el año 96 permanecían siempre constantes, que era que tenía que haber siempre 2 equipos de salida, bien por si estamos antes, si uno tenía que abordar los bomberos una intervención de mucha envergadura, bien por si efectivamente había 2 salidas. Entonces se establecieron desde aquel trágico 1996, se establecieron que tenía que haber un mínimo siempre de 2 turnos, y cada turno tienen que ser de 5 bomberos, y tienen que ser 11 personas porque son 5 más 5 más 1. Uno queda en el teléfono atendiendo el parque y luego 2 equipos de 5 bomberos. ¿Qué ocurre? Que resulta los bomberos en el año 2006-2007 tenían a 66 empleados, había 66 bomberos en el año 2006-2007 y actualmente hay 56. Es decir, hemos aumentado la plantilla en burocracia en el Concello de Orense en centenares de personas. Del año 2006, ya cuando entró aquí el PSOE, que ya había muchas personas, se aumentó en centenares de personas. Y sin embargo, el número de bomberos, que es algo realmente que es algo fundamental en una ciudad, lo hemos descendido en 10 bomberos, cuando realmente la población no ha producido en la ciudad ningún descenso de población. O sea que es algo realmente alarmante de cómo gestiona el Ayuntamiento de Orense. Hemos descendido el número de bomberos, sin embargo hemos aumentado el número de burócratas de los empleados del Ayuntamiento de Orense. Bien, ¿qué ocurre? Que debido a la mala organización del Ayuntamiento de Orense, donde pone al frente del Parque de Bomberos a un oficial que es un arquitecto, a lo mejor no sé si es recomendación de la señora Aurea Soto. En fin, básicamente llega el verano y se anteponen los intereses de verano de los bomberos por encima de los ciudadanos. Entonces, debido a que cogen vacaciones, siempre suelen estar dos grupos de guardia de los bomberos, y cuando llega el verano para las vacaciones, pues quedan reducidos, y resulta que el día 18, 19, 20 y 21 de julio, los días en julio y agosto de este mes se está programado para que solamente haya una media de 8, 9, nunca van bomberos, con lo cual nunca va a haber 2 equipos disponibles de actuación. Además, el día 18, 19, 20 y 21 de julio de este mes solamente hubo un coche disponible porque se estropeó el otro, y solamente había un coche disponible, con lo cual tampoco se podían hacer 2 intervenciones. Imagínense que ocurre cualquier desgracia en la ciudad. Básicamente, ¿qué ocurre? Que estos bomberos están anteponiendo los intereses de sus vacaciones a las necesidades. Entonces, claro, esto es como si, por ejemplo, un cura se ordena cura e dice: no, eu os domingos non quero traballar. Home, pois os bomberos terán que saber, aparte del margen personal, que en verano es cuando realmente más se les requiere, porque en verano es cuando el riesgo de incendios es mayor. Y básicamente, ¿qué ocurre? Pues es esta historia, que además de todo esto se ha prescindido del tema de los cabos, de nombrar cabos de una forma constante, y entonces los cabos se van rotando, no son cabos de forma oficial, sino que se van nombrando por rotación según cuadre, cada mes, todo eso, y entonces es lo que está ocurriendo, y aparte de eso, el Parque de Bomberos tiene un gran último defecto, y es que no tiene un regulamento interno, con lo cual, sin un regulamento interno, pues impera el caos. Realmente es increíble cómo están llevando a cabo actuaciones, que no hay más desgracias, porque realmente, en el fondo, los profesionales, pues a la hora de la verdad suelen salir a la luz y son buenos profesionales, pero estamos con un parque de bomberos donde no hay un regulamento interno básico.
Yo creo que la situación es realmente precaria. En Democracia Sana consideramos que esto es patético porque esto es realmente municipalismo. Las mociones que nos interesan aquí en Orense no son el derecho a la autodeterminación que defiende el bloque ni otras trapalladas que suelen traer por ahí de estar a la Xunta o al Gobierno Central. Un ayuntamiento lo que tiene que tener es una policía local, un control en las basuras, tener esto limpio, cobrar los mínimos impuestos, no asfixiar a la gente con el IBI, cobrarle los mínimos impuestos posibles y dar el máximo rendimiento. Y por supuesto, aparte de la policía local, los bomberos es el cuerpo oficial que es siempre fundamental en una ciudad. Eso es municipalismo, y el que quiera aspirar a otra cosa, pues que se presente a las elecciones estatales o autonómicas. Pero en Orense ciudad está claro que la policía local, los bomberos, son realmente la clave, el funcionamiento de una ciudad, en el sentido de que son los servicios que tiene una ciudad en caso de urgencia. Y aquí el Ayuntamiento de Orense, en el año 2014, en este verano del 2014, señor alcalde, patético su gestión, porque los bomberos solamente tienen un equipo de salida, 8 personas de media en julio y agosto, 8 personas de media, con lo cual no pueden llevar a cabo 2 actuaciones, que hacen falta 5 personas, con lo cual harían falta 11, 5 más 5 más 1 para atender el parque en las llamadas. Eso es como usted gobierna la ciudad. Nada más en mi primera intervención. Muchas gracias, don Gonzalo. Por parte do BNG, don Xosé. Señor Gonzalo Pérez Jácome, ten vostede coñecemento de que alguén usurpe a súa conta de Facebook? Ou é vostede quen escribe? Quero dicir, porque cando vostede senala e reitera que vai facer un ERE na Policía Local e nos bombeiros, e iso tamén o sabe todo o Parque de Bombeiros de Ourense, non entendo moi ben porque agora está dicindo que hai problemas de persoal. Non, especificamente, se queres saco a fotocopia, Policía Local e Bombeiros. A ver, os bombeiros saben moi ben todo o que está pasando e teñen claro cal é a situación. Hai unha acusación moi grave feita, nesta moción que fai Democracia Insana. Di: la cadena de mando no es operativa a menudo, ya que se rebelan o literalmente no obedecen a la autoridad. Supoño que terá vostede partes das persoas que foron agredidas nesa autoridade. É dicir, isto significa que eso é un caos e unha anarquía, e un parque de bombeiros, como no exército, ten unhas formas de traballar moi xerárquicas porque están defendendo vidas humanas. E vostede está dicindo que o común dos bombeiros, a totalidade dos bombeiros, rebelanse e non obedecen a autoridade. Pero, por outro lado, está dicindo que o máximo responsable do parque actualmente é un arquitecto, como, por certo, foi casi sempre, reconvertido oficial de bombeiros. É dicir, vostede está atacando a todos os bombeiros e ao xefe. Entón está claro de que en parte esta moción. Non fai falta que asinen os sarxentos de bombeiros, porque está claro que fixeron eles. Vamos a ver, nos bombeiros hai unha situación real. Hai unha situación real que falta persoal. E por iso nos presentamos esa emenda, porque o goberno do Concello de Ourense ten que resolver as necesidades de persoal que ten este parque de bombeiros. Porque desde 2006, cando se incentivaron as xubilacións, houve moita xente que a partir dos 50 anos, 59 anos e os 35 anos traballados pediu a xubilación. Xubiláronse, non houve reposición por parte do Concello de Ourense desas persoas e foronse reducindo os grupos de traballo. Pero que, ademais, hai outra cuestión que vostede non comentou, non sei se porque non sabe ou porque non quere, que é que todos os bombeiros, o ano pasado, algúns deles foron os que se negaron. E este ano, todos os bombeiros do Parque de Bombeiros de Ourense negáronse a facer horas extra. Dixeron que non as facían porque polo prezo que lle ofrecía o Concello de Ourense non as facían. E cando o 1 de abril, como manda a Lei de Función Pública, expuséronse no calendario as vacacións que pedía cada un dos bombeiros, ese papel estivo exposto, logo quitaron, logo desde persoal recurriron, non sei que, logo iban algúns sindicatos dicindolle aos bombeiros: mira que vos van a quitar as vacacións, que isto vai ser un problema, que isto vai ser moi grave. E os bombeiros dixeron: non facemos horas extra. E os que teñen realmente problemas non son os bombeiros, son eses 4 sarxentos. E por outro lado, están no seu dereito de pedir maiores ventaxas económicas ou maiores ventaxas no seu traballo do día a día, pero vostede fala dun reglamento interno de funcionamento. Sabe se existe algún reglamento interno de funcionamento? Sabe se hai algún proxecto de reglamento interno de funcionamento que haxan levado estas persoas aos bombeiros para que o apoyen? Sabe vostede se existe ese modelo borrador de reglamento? E iso é o que queren aprobar?
Non, como non han existido nos últimos 30 anos, e funciona perfectamente. Ou vamos cargar contra o Corpo de Bombeiros porque non existirá ese regulamento interno que o único que pretende é recoñecer e salvaguardar os dereitos dos cabos e dos oficiais. Os bombeiros non están de acordo con ese regulamento que lle presentaron ao borrador. E dixo que non o querían así, que haberá que ter un regulamento que se fará co paso do tempo, que se fará según os cauces normais e que terán voz todos os órganos. E agora temos xa convocada esa Xunta de Protección Civil. E ese borrador de regulamento do que vostede fala, ese borrador de regulamento interno do que vostede fala, é un regulamento de parte. É un regulamento de parte que non é o que queren os bombeiros. Os bombeiros o que queren é que se solucione a súa situación. E cando foi aquela confrontación entre persoal e o resto das forzas políticas cos temas de nocturnidade, festividade e demais, a postura do BNG foi a de que eso se normalizara e se xestionara de outro xeito. Tal vez como piden eles, incluindo esas cantidades no complemento específico. Pero eso xa é unha xestión que teñen que facer persoal e parque de bombeiros. O goberno do Concello de Ourense ten que cubrir as baixas, sacar a ese persoal que está pendente nas convocatorias públicas e arranxar os problemas de persoal derivados de ese continuo decrecimento da súa capacidade adquisitiva. Porque os bombeiros teñen os seus dereitos e o que non se pode é chegar a unha situación na que a totalidade dos bombeiros de Ourense se neguen a facer horas extra porque non lles compensa. O cual non quere decir que nunha situación de risco non estén obrigados pola Lei de Protección Civil a acudir. Vostede, Jácome, tampouco entende eso, nin o sabe. É dicir, se houbera unha situación de risco real, non habería 8, habería 30, 40 ou os 56 que están. Eso tampouco sabe, porque vostede fala sin saber. Nada máis. Simplemente neste primeiro turno é un pouco o modelo de mocións de don Gonzalo, que pode ter razón en algunhas cousas, pero bueno. Don Gonzalo. Somoza Medina del bloque, que eres un mentiroso. Yo nunca dije que íbamos a hacer un ERE de los bomberos. Diría que íbamos a hacer un ERE del Concello, pero no de los bomberos. ¿Por qué mientes? ¿Por qué mientes? Y aún encima tienes la facilidad de decir, si quieres te saco el papel, saca. Eres un mentiroso. Eres un mentiroso. Pero vamos a ver, escoita, un ERE no Concello, non nos bombeiros. Un ERE no Concello, non dixen os bombeiros. E despois, claro, non dixen os bombeiros. Por que te ríes? Pero por que te ríes? Despois outra cousa. Don Xosé, por favor. Non se espera. Don Xosé, por favor. E depois outra cousa. El tema, dices tú, que en caso de urgencia se llama a todos os bomberos. Home, claro que podes chamar por teléfono a todos os bomberos que veñan, pero os que estén fora de Ourense na playa van che vir. Se hai un incendio que che veñen un momento. Que veñen un momento, no. Lo que hace falta es haber dos equipos. Y ahora mismo solo hay uno. Entonces, oye, estamos en precario. Entonces no sé tú qué solución quieres poner. La enmienda del bloque es cachonda, porque dice que el gobierno de Ourense resuelve los problemas del personal del parque de bomberos. También puedes poner que el gobierno de Ourense haga las cosas bien. Esto como no decir nada, Pues nada más, señor alcalde. A ver que nos tiene a todos en peligro en Ourense contando los bomberos. Haga algo. Muchas gracias, don Gonzalo. Don Xosé. A ver, o Bloque Nacionalista Galego foi responsable durante 4 anos do Parque de Bombeiros. En ese tempo tamén houve unha remodelación do parque e novos vehículos. E, de feito, os bombeiros saben que nestes últimos anos entraron 4 vehículos novos e que o Parque de Bombeiros, en canto ao que respecta ao parque móvil, está bastante mellor do que estaba antes, pero bastante mellor. Tamén di vostede que que se cae a pedazos o Parque de Bombeiros. Nada se repone e afecta incluso o sistema eléctrico ou algunhas averías, pero o parque é suficientemente novo como para que non digamos que se está caendo. Bueno, esa é a percepción de algún que poda ter maquillado un pouco a moción para que digan que estamos peor e que temos que mellorar. Como todos, podían decir tamén a Policía Local do seu edificio que ten goteiras e que ten problemas de funcionamento diario, non? Miren, reitero, a Lei de Protección Civil obriga a que os bombeiros que non estén en servizo cando hai unha causa de risco acudan ao momento. E nese incendio, nese siniestro de San Cibrao das Viñas acudiron máis bombeiros dos que estaban no turno. E o mesmo pode suceder noutra situación de risco. O que, sí, claro que está perfecto, Jácome, é que ti non... Vamos a ver,
Ti non podes tamén decir aquí agora que de forma inmediata se establezcan os turnos mínimos de 11 bombeiros. É dicir, todos os que foron de vacacións en xullo aplaudamos a súa decisión. E os que teñen que pedir, según a súa legislación e según o calendario e según a lei de función pública pedida en tempo e forma as súas vacacións, que a deixen. Tu estás atacando a unha serie de persoas concretas. Non, escoita, porque dis moitas cousas e non tes nin idea do que dis. Tu estás indo contra os dereitos fundamentais no que o Estatuto dos Traballadores dunhas persoas que no teu primeiro punto de acordo estás dicindo que de forma inmediata se establezcan os turnos mínimos de 11 bombeiros, que significa que esas persoas perdan as vacacións. Tú sabes do que eres responsable? Si isto se levar a cabo, claro que non se vai levar porque é outra tolemia, é outra fórmula de democracia nacional de chamar a atención. O risco existe para os bombeiros, pero tamén, se ves un informe anual dos bombeiros e ves as saídas que teñen con relación a incendios, a inundacións, a problemas de tráfico, a problemas de chaves ou a problemas de persoas que quedan pechadas nas súas casas, verías que a actuación en incendios é mínima. A maior parte dos bombeiros, Jácome, escoita, a ver se te enteras de algo, por favor. A maior parte dos bombeiros, as saídas que fan, non as fan en época de verán. As fan en épocas de chuvias, cando son as grandes inundacións. Eso cando dispara todas as saídas e cando é necesario facer as saídas. E sobre o que decíamos antes, por favor, que os teus seguidores busquen en Facebook o do ERE dos bombeiros, vale? Veña, gracias. En primeiro lugar, vamos a votar a enmenda, salvo que, por si considera que se adultera a súa moción, non sei se a querer, se se pode retirar, non se pode retirar, non sei se a querer... Perdón, primeiro ten que decir se acepta ou non acepta a enmenda, don Gonzalo, non acepta a enmenda, e, bueno, se votamos a emenda pode quedar aprobada a emenda e non a súa moción, ten que decir se a retira ou non a retira, e se non votamos a emenda. Non, por eso. Ben, bueno, vamos entonces a votar. Vamos a votar a emenda. Votos a favor da emenda do Partido Popular son do BNG, son 14 votos a favor. Votos en contra serían non hai votos en contra, abstencións serían 13 abstencións. Ben, queda aprobada a moción coa redacción dada por a emenda do Bloque Nacionalista Galego. Vale.